Ai, Dios mío, que ben se Muy vive. buenas, doctor Bellín. ¿Qué pasó? ¿Está bien? ¿Qué pasó? Espera ahí que yo peto, espere. Ya está, tranquilo. Respire. Dios mío, me pelo. Que susto, me dou casi, me mátame. O chamón é o que ten. Está bo. Por certo, usted como entrou aquí, hombre? É que generoso botou-me da casa, hombre. Estou preguntando que como entrou usted aquí, hombre. Ela ten moito xenio, ben non sabe usted que... No, xa ni vos non tirei con usted, ó. Mire, é a última vez que lle pregunto. Como entrou usted na miña casa? Bueno, xa para rachar. Fixen unha copia das chaves a Pablito. Bueno. Para que usted non tuvera que gastar cartos en facer unhas. Agora somos da familia. De familia. Ademais, este é un caso de emergencia. Botoume da casa e terei que me quedar a vivir aquí. Pa onde vou ir? Como? Non me mira así que lle acabo de salvar a vida. Se non é por min, carallo, a foco, xamón, ou? Bueno. Pero usted... Vou probar, a ver se vou. Vamos, prove. A ver, entra aquí, dame un susto que me va a matar ainda por riba. Que di? De quedarse vivir aquí con mi peste está de... No, esto teño que arreglarlo, que aquí non aguanto, home. Vamos a ver. Usted que lle fixa generosa para que botara da casa, home, de Dios. É que hoxe foi o seu cumpleanos, E olvidouselle, como sempre, claro. Sí, carallo. No, xa había vir... Pero díxome o Pablito a mañá. Dixo, hoxe é o cumpleaños da abuela, que lle vai regalar? E eu que carallo sei. E díxome el, regálelle unha rosa mismo. Moi ben, claro. Entende? Eu, como son ben mandado, regalelle unha rosa. Está. Pero non penso que lle regalei unha rosa calquera. Regalei a rosa máis bonita de todo Porto Meloso, me falta Dios. Moi ben, home, claro. A ver, as mulleres hai nas que ir contentas con detalles, claro. Métalle pouco ese amor, home, que ainda se empachar. Pois contento non se puso, carallo. Non se puxo? Empezou a hablar comigo, chamoume de todo menos o mozo. Puxo como unha fiera. Hasta me dixo, vaite da casa e non volvas que non te quero ver máis diante. Dios mío, querido, home, pois non entendeu tamén por que se puxo así, señor, por me regalou unha rosa. Eu que sei. Vamos para aí, ó, estea tranquilo. Por mételle ao viño, É un viñazo, árdelo un candil, Árdelo. Bueno, pues estea tranquilo que chamo eu a ver se tranquiliza e sabemos logo que lle pasou. Carallo. Vou mirar lo de chamala. Agradezo, home, porque eu, a verdade é que estou desconcentrado. Desconcentrado, será desconcertado, non desconcentrado. Digo eu, desconcentrado. Eso, descontrolado, usted chame. Vale, igual, veña, cale que vou chamar a ver que pasou aquí por... Non se coido, cabrón. Se echaron números. Joder. Hola, señora generosa, ¿qué tal, muller? Sí. Soy yo, doctor Bellino, sí, home, sí. Nada, mira, chamaba porque estuvo aquí Lisardo, home. Vale, a ver, muller, veña, tranquila, home, non... Sí, home, xa sei que é un animaliño, home, xa... Sí, a ver, e el díxome que hoxe que fora o seu cumpleanos, é que, claro... Como di? Bueno, será animal, home, será animal. Colgoume. Que pasou? Que lle dixo? Mira unha cousa, ó. Usted que dixo que lle regalara, home? A rosa, a lei a rosa. A rosa, xa. Home, pois a mí ela acabame de dicir que lle regalou unha ovella polo cumpleanos, hombre. Sí, pero... Non é unha ovella calquera, Bueno. A ovella costoume 50 euros, era da Baristo do Palleiro, non me quería vender. É a ovella máis guapa de todo o pueblo, Bueno, pero usted é un animaliño, vamos a ver. Mira, ahora mismo vai chamar a generosa e pedirlle perdón. A ver, unha rosa é unha flor, non unha ovella, como lle regala unha ovella, ó. Xo sei, pero a mí gustame ser diferente, home. Pero que diferente, señor Lisardo, vamos a ver. Generosa non merece que lle faga eso, home. Ela é a nai dos seus fillos. É quen o coida cando este enferma. É quen lle lava a roupa, quen lle fai a comida. Merece-o. Eu creo que non, Bo, Agora lá usted. ten razón. Eu non sou mala persona, o que pasa é que sou moi bromista, pero... Home, claro. Se cadra esta broma foi pesada. Pasouse un pouco, home. Veña, para que o xamo, home, que me acaba con ele, ó. Dime aí, marca aí logo que eu vou chamar. Tá ben, chame aí. Dille aí onde se lle dá a rellamada. A llamada, aí está, veña, fale con ela, que bruto é. Te calao, Ai, Dios mío, querido. Generosa, son eu. Coita, non me colges, por favor. Xa sei que son un animaliño, muller, pero... Escoita, foi unha broma, muller. Mira debaixo da almada da nosa cama. Hai aí un collar, muller. Sí. Eu tamén te quero a ti, muller, miña feita. Non é así, non un tolo que lle vas facer, muller. Sí. Estou aquí onde o consouro xa vou agora para a casa. Sí, corazón, eu tamén te quero. Hasta ahora, un besiño. Bonita, adiós.
Xa está. Moi ben, home, moi ben, así me gusta, home. A ver, un collar de perlas se leva máis xeito que arreglar unha ovella. Un qué? Un collar, non dixo que lle regalar un collar de perlas. De perlas? Sí. O collar é pa ovella, pa rosa, é de cascabeles para non perder, home. Bueno. Bueno, carallo. Bueno. No, pois, sí, o collar, digo eu, que eso que lle vai encantar, e vai gustar muchísimo, sí. Bueno, vou malá. Vai que está per con a regadeira este home. Pare co viño que lle vai fer mal, home, xa verá. A ver cando me regala unha botella de... Veña, arranque, a ver que lle di Gracias polo xamón. Sí, a ver que lle di generoso a chegar a casa, que probou me rir. Buah. Ai. Che. Eso bota aquí non volve, que eu non aguanto máis, hombre. Venga, claro que se me dei como ver o fútbol. Xa parracha. Dios. Gracias, adiós. Nada, a mandar, O que hai que inventar para lle joder o xamón.